Xesús Ferro Couselo é unha figura de extraordinaria importancia no coñecemento científico, na defensa e na reivindicación da lingua e da cultura galegas nun tempo difícil. Non produciu obra literaria ninguna, pero sí unha importante produción científica no ámbito da historia, da arqueoloxía, da etnografía e tamén dos estudos lingüísticos centrados sobre todo no galego medieval. É un activista de Galicia, do galeguismo e do galego. Como membro do Semestre de Estudos Galegos desde moi novo, como un dos fundadores do Partido Galeguista, das Mocidades Galeguistas, durante a República e posteriormente durante a ditadura, como unha persoa estreitamente vinculada ás principais institucións do galeguismo neses anos difíciles. O Patronato Xulio de Castro, a Fundación de Galaxia, a revista Grial, e tamén como membro da Real Academia Galega foi un dos promotores, xunto con Fernández Riego, da institución do 17 de maio como Día das Letras Galegas.